Os rapaces pontevedreses poden gozar xa do seu espazo favorito, porque os parques infantís da cidade reabriron esta mesma mañá. Iso si, reabren con estritas medidas de seguridade. En todos estes recintos haberá aforo limitado e dispensadores de xel hidroalcohólico nos accesos. Saben que durante este tempo, desde que legalmente se permitiu a apertura e sobre todo desde que coñecemos as condicións nas que tiñan que ser abertos os parques infantís, estivemos facendo unha labor intensa para adaptar as 58 áreas de xogo infantil que temos no Concello de Pontevedra a esa nova normalidade, e que consistiu basicamente, pois primeiro en aforar todos os parques infantís, en determinar cantas persoas adultas e nenas collen en cada un destes espacios. O Concello de Pontevedra decidiu ser moi estrito coas medidas de protección nestes espazos, sobre todo con respecto ao aforo permitido. Quixemos ser bastante estrictos e bueno, asumir que os xogos infantís son unha zona especialmente sensible e especialmente perigosa para a transmisión do virus, porque é unha zona de contacto, de poboación ademais difícil de controlar como son os nenos e nenas, e polo tanto restringimos aínda máis ese aforo. Pensemos que neste parque de Barcelos, que é dos máis grandes que ten a cidade, coas normas que aplica o Concello de Pontevedra, poderían estar simultaneamente hasta 90 persoas dentro do parque infantil. Se aplicáramos a normativa da Xunta serían prácticamente 180. Sería imposible manter as distancias de seguridade con 180 nenos e nenas dentro do parque infantil. E para facer fincapé na importancia de usar a máscara nestes espazos, que é mellor que o Lolo Rabachol para recordarlle á cidadanía. Apelar co Rabachol, que é probablemente a personaxe a que máis caso e a que máis agarimo lle teñen os nenos e nenas desta cidade, apelar co Rabachol á conciencia tamén dos máis pequenos e pequenas para que, igual que a él, nestas imaxes poñan a mascarilla, para que manteñan a distancia e para que, en definitiva, cumplan todas estas normas da nova normalidade as que tamén, desgraciadamente, os máis pequenos e pequenas se teñen que adaptar. Os cartéis do Lolo Rabachol serán repartidos en todos os parques infantís da cidade. O Goberno municipal inverteu preto de 50.000 euros na adaptación destes espazos a esta nova normalidade.